Dios mío, querido, pero... Doutor Bellino. Pero, Lisardo, pero como vean aí... Lo veo un golpazo criminal. Ven todo esfrausado, Dios mío, que barbaridade isto, home, non sale dunha mente. Séntese aí, home, séntese aí, por Dios. Pero que... Que lle pasou, alma cándida, que lle pasou? Como pasou? Sí. Choquei. Chocou? As galiñas tamén chocan. Como non? Choquei. Vamos con tonterías, xa, Choquei. Claro. Pero que foi? Había andar devanando co chimpín polo eido e doulle a volta. Ou colleu a motoneto, que outro día vino pasar na moto de Corardoneto, por ali iba descentellado. Xa parrachá. Iba no coche de San Fernando, non sabe, un pouquiño a pé e un pouquiño andando. E choquei. Bueno, pero así entonces foi... Iba usted de peatón. Iba de pantón, iba. Claro, bueno, así foi... De pantón e choquei. Bravo, Lisardo, quero dicir que así entonces foi un atropello. Ajá. Vale, ben. Un camión. Coño, un camión. Un tráiler. Un tráiler grande como o mundo, aquel non tiña fin. E eu non... Unhas luzazas. Pero logo invadiu a cero o camión, o tráiler, o... No. O tráiler estaba estacionado, carallo. Como carai? Non estaba estacionado o tráiler. Sí. O que pasa é que estaba en sentido contrario e despistoume. E puxeme nervioso, empecé a tecer. E ao final, non sei se botou el amigo, me botei o el. O caso é que lle metí un cabezazo, metiña a calandra para dentro e está o depósito do aceite. Pero vamos a ver... Ai, que golpazo. Pero... A mí aquí hai cousas que non me cadran. Doime esta boina. Se o tráiler estaba parado, estacionado, como chocou? Digo eu, vou preguntar. Pois non sería que viña usted da taberna para arriba e pensou que o tráiler chocara con usted, se cadra chocou usted co tráiler. Digo eu, cuidado. Que listo, Home. Como sabe usted? Bueno. Por ter que é listo, cara. Home, son moitos Por anos... viña da taberna. Home, claro, si. Efectivamente. Son moitos anos... Puxeme nervioso, eu vi un tráiler. Son moitos anos bailando, Lisardo. Non sei se vou se viña. Ai, Dios mío. Pa aquí, para lá. Que pasou? Espera. Teléfono. Ya, que música máis chula. Navideña, home, espera un momento. Sí, hola. Que tal? Teño uns teléfonos. Sí. Hombre, o repartidor, vale, pois nada. Espera aí, que xa che salo eu aí atrás, xa o collei na porta. Sí. Vale, non te preocupes, sí, xa vou eu aí. Nada, veña, hasta ahora, chao. Pero, Nada, cando vai? vou un momento, espera aquí, que veño ahora, que vemos o repartidor traer un paquete que ahora é Navidade, non sabes? Dos obras mándanos un paquete de material deste... Vamos colar. Vou coller cada un momento, espera aí. Espera aí. Aí. Espere que veño ahora, vale? Si eu espero estas 2:30 que acaba isto, vai tranquilo. Home, tranquilo, veña, xa veño Que ahora. suerte, a mí ninguén me regala nada. Estes dos horas tranlle cestas, tranlle xamós, tranlle patinetes eléctricos. Primo a min po chaval, galloso, ponete quero un patinete eléctrico. Boas. Hola. Non É a vou, de consulta. momento, non vou, pero... É a consulta do doutor Bellino? Home, claro, onde vai ser? Que traz un paquete? Un paquetillo. Sí. Paquete, sí. É vostede o doutor Bellino? Home, claro, non se notou. Hostia, quen vai ser o... Bellino, sí, Quen Bellino, vai non ser sei. o doutor Bellino? Sou eu? Hai que che firmar algo. Sí. Xa che firmo eu aquí, home. Quitar o tapón. Mellor. Lis. Perdón. Doutor. Espera aí, home, que sabes o que pasa? Os médicos temos moi mala letra. Ah, sí. Fatal, é médico. Eintes? Sí. Notas? Toda razón. Moi ben. Moi ben. Que che vai dir eu? Xa que estás aquí, queres unha recetiña ou algo? Fauche un volante, Volante? Fauche un volante. Sí. Fauche un volante. Espera aí. Quérelo de 3 radios ou de 4? De 3, está ben. Aí tes. Perfecto. Non te vai armancar con el. Poume. Chao. Gracias. Bo día. Simpático. E ten que ser un xamón. Por onde carallo abrirá isto? De verdad, estes repartidores cada día queda de vir, ahora non ven. Pero vou estar aquí toda a tarde esperando, é que hoxe en día...
Eu non sei, de verdad, quedan de vir, despois non aparece, non traen as cousas, non sei para que me chamo ao carajo do reparto. Xardo, Dios mío, que lle pasou? Que está ben? Vai, Está ben? dome un mareo, unha cousa, pasame unha cousa por diante dos ollos que dei. Está ben. Dios. Escoite, perdeu o conocemento. Non, o conocemento xa non tuve nunca. mas- Mire, vaya. Pero que lle pasa? Eu creo que vou precisar unha ambulancia, Pero- unha máquina desas que dá calambrazos, Un desfibrilador, coño. un cadaleito. Vai a buscar axuda, por Dios. Pero, ¿dónde lle doi o corazón? Que Daime ten? todo, Dios mío, vai, corazón, os arterios. Xardo, Que? sea fuerte, aguanta aí, non me deixe, Dios mío, aguanta aí. No, Veña ahora. usted busca axuda, que Vou xa... chamar o helicóptero, vou chamar xa o helicóptero. Ai, Ahora, que mal espere, estou, xa. trae o... Hola. Marche, trae Mira, aquí axuda. no Torbellino. Que me invito a la máquina de... Oh, carajo. Ai. Estou Que moi tal, mal. Elisa? Que? Sí. E logo ben cargado. Isto debe ser un xamón, polo menos. Sí, ¿no? Espera aí, ímolo abrir. Abrimos. Ímolo abrir, abrimos. Manda Para yo os obras. sair de dúbidas. Isto ten que ser un xamón. Hostia. Cueiros. Algodón. Pero estos son cueiros, gallo. Lizardo, Fariñas tamén. isto é o que é Vendas. Pero isto que carallo é, gallos? material sanitario. Material sentido. sanitario. Claro, material sanitario. Yo digo xamón. algo. Mister, que lle Sí, claro, hai de todo. Algodón. Algodón. Toalliñas. Pero non ti... Pero- Ai. Hostia, hostia. Oye, parece que foi Dios como me llorou. Estaba ali que... Non o vai crer. Que? Foi marchar usted no te unha milloría como unha vasoira. Sí, hombre. Non xa vexo, porque E estaba dixen ali eu. que marchaba. Claro, dixen eu, xa estou mellor, se cadra tardan vir, vou Claro. indo para a casa. Xa, Que mire, está- mire, poderíame explicar que faciades aquí abrindo o meu Nos paquete? é que nos pediu axuda, Nos non pedirnos temos axuda. nada No, xa, a ver, casi imagino. non, No, nos nada, calloso, tuve en Que pico. paquete? Que paquete? paquete que che vai Ah, dar a ti, este paquete é de usted. Home, eu aí pondo a Torbellino, non sei, eu aquí dos 4 debo ser eu, non me faga sí, moito, sí, do Torbellino, moito como aí, caso, sí. pero é meu, Houve unha confusión aí, Hombre, por supuesto, Claro, claro. Aquí houve unha confusión, É logo que se confundiu. pois houve unha confusión, que había cueiros e eu pensei que había un xamón. Me cago en la madre. Ei, Todi, unha Que carota, que carota, que carota.